Que pasa? Non sei se vos enterachedes, pero hai un pouco de debate porque agora NAS e DJ Premier sacaron un disco novo e hai bastantes críticas a DJ Premier injustificadas, vale? Para min, na miña opinión, porque o disco está guapo, está chulo, mola. É o que esperábamos dun disco de NAS con DJ Premier. Pero hai xente que está moi cabreada con DJ Premier e me gustaría saber a vosa opinión. Escoitade o disco e a ver que opinades. Para min hai unha parte que hai que ter que a hostia de respeto a xente que edificou esta cultura e logo non está mal que se teña espírito crítico, pero tampouco creo que criticar únicamente por criticar leve a este movimento a ningún lado. Por último, non me gusta facer isto moito, os que me coñecedes sabedes que é así, pero hoxe en día é gratis apoiar a un artista, totalmente gratis, vale cero, e a min o único que me tedes, co que me tedes que apoiar é suscribindevos a miña canle, darlle me gusta aos vídeos que vos gusten, non aos que non vos gusten, non vos vou obligar, os compartades coa xente que consideredes que lle pode molar. Realmente isto é unha frase moi corta e é un movimento moi curto que darlle así co índice na pantalla a eses botóns, pero para min e para outros artistas significa hostia, significa unha motivación que flipas para seguir facendo as cousas que te gustan e que te saen de dentro. Eu non vou a vivir da música, non teño esa pretensión, pero sí me gustaría seguir facendo o que teño dentro. E o voso apoio a verdade que é fundamental. Así que vos lo agradecería e tamén quero saber a vosa opinión sobre o tema NAS e DJ Premier. Leo vos.